dificultade que temos, con todo o que estuveron facendo comisións e UGT para neutralizar a manifestación, temos que estar orgullosos de que teñen medo, de cantos éramos na rúa, desde o primeiro día todo metal parado, non había forza que nos parara, tuveron que facelo pola espalda, cobardes, roubándonos. O sector está respondendo a esta nova vendida do Comisións UGT. Foi magnífica a mostra de dignidade. Seguiremos peleando nas empresas día a día e facéndonos cada vez máis fortes e entendemos que dentro de 4 anos poderemos deixalos totalmente aillados no sector e que apenas teñan representación. De feito, hai compañeros delegados de Comisións UGT que xa nos están chamando para cambiar a adscripción sindical. Hoxe comeza a folga en Coruña. Tiñanlle medo a iso, a que xuntáramos forzas, a que fóramos máis capaces, a que pelexáramos todos unidos. Por desgracia sabíamos que isto podía pasar. Que pasou o venres pola mañán? A que? Por que tuveron medo? E eu vos lo digo, a nosa forza, a forza da rúa, a forza de todo parado. Nos vamos a entrar a traballar coa cabeza ben alta, con dignidade, porque fixemos o que tiñamos que facer e con orgullo. E como berramos sempre, a loita é o único camiño, adiante vamos a continuar. Non pode haber un convenio de 4 anos de duración, ni tampouco ten que haber un convenio que nos tope as cláusulas de revisión salarial. Hai cousas que neste convenio non se totaron e o que se meteron no novo convenio teñen unha letra pequena que é imposible de aplicadas. Por exemplo, se aproba unha subrogación para empresas de máis de 50 traballadores, tanto a patronal como a comisións, saben perfectamente que non se pode dar, porque a maioría das empresas non teñen ese número de traballadores. Neste momento a xornada continua e a que acaban de aprobar é un mes escaso, cando nos estábamos pedindo mínimo 4 meses. Tampouco se fala de a subcontratación, que como decimos moitas veces, é un dos focos das problemáticas que tenemos en saúde laboral, ni se trata dos fixos discontinuos, ni se fala no convenio e se trata toda a precariedade que temos no sector. Vamos a iniciar unha campaña en todos os centros de traballo pelexando para mellorar estas condicións, pelexando polos que están peor, pola subrogación, pola subcontratación, pola regulación das ETTs, polos pluses e polos tóxicos, para poder xubilarnos antes e non ter que deixar o traballo por unha incapacidade, porque por todo isto loitamos e temos a forza e vamos a facelo. Adiante, a loita é o único camiño. Vamos a Barqueira, Alianzas Mariñas.